Comezo entón esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación cun único punto da orde do día, cuestión de confianza vinculada á aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Padrón para a anualidade de 2025. Como saben, na sesión anterior, realizada o 29 de maio de 2025, someteuse a consideración desta Corporación a proposta de Orzamento Xeral do Concello de Padrón para a anualidade presente, non resultando aprobada a 7 votos en contra e 6 votos a favor. Entón, tendo en conta a importancia que ten este documento para o progreso do municipio e para o desenvolvemento do proxecto político do grupo de goberno, pois vai ser necesario, entendemos, ratificar, de ser o caso, a confianza da corporación na alcaldía e poder continuar así ca acción de goberno. A este respecto, traemos novamente, estes orzamentos a esta cuestión de confianza, os orzamentos que, como saben, acadan prácticamente os 11.100.000 euros e, por tanto, nos sometemos a esta cuestión de confianza. Non me vou a demorar máis, creo que no pleno anterior quedou suficientemente explicada cal era a postura deste goberno e por que traemos estes orzamentos que nós consideramos que son axeitados para que Padrón poida seguir nesta senda de progreso e, por tanto, os sometemos a esta consideración. Abrimos, por tanto, unha quenda de intervencións. Ten a palabra a voceira do BNG. Bueno, para o BNG, que hoxe, hasta un pleno extraordinario, con este único punto do día, o único que reflexe e queda patente, é a incapacidade deste goberno para chegar a ningún tipo de acordo, tan cero capacidade de negociación. E vou argumentar isto en cousas moi concretas que reflexan un pouco o que é a actitude que ten este goberno nestes 2 anos de mandato. Dende o pasado pleno do mes de maio se convoca a semana pasada este pleno extraordinario sin unha soa chamada de intento de negociación. Ni unha, nin un correo, nin unha mensaxe, nada de nada. É dicir, nin siquiera se molestan en intentar chegar a unha negociación. Efectivamente, os orzamentos é o documento máis importante que debe ter un goberno. Digo debe, porque desgraciadamente moitos gobernos non o levan á práctica. É un documento onde se reflexa cal é o proxecto político que ten o goberno en cuestión para o ano no que presenta os orzamentos e asentar as bases para o proxecto a medio e a longo plazo. Por eso, normalmente, os orzamentos se aproban ou se deberían aprobar antes de comenzar o ano. É tan importante este documento para o goberno de Padrón que presenta para a aprobación da Corporación Municipal no mes de maio do mesmo ano que quere facer os orzamentos. Sin negociar, sin dialogar, sin consensuar, simplemente mantendo unha postura rígida e prepotente de que o mandato que sale do goberno é palabra divina, vale, e o resto da corporación e o resto da cidadanía pois apenas temos consideración e importancia, a pesar de que o BNG, en este caso particular, lle levan lembrando durante 2 anos que vostedes non teñen maioría absoluta para ter ese posicionamento tan rígido e intransigente sin valorar a posibilidade de negociar. Sinceramente, fai 2 anos, cando foron as eleccións, se auguraba un mandato realmente bastante cómodo para vostede. É dicir, 6 o PSOE, 6 o PP, 1 o BNG. Un
o BNG. Un BNG que nin siquiera lle exixiu entrar no goberno, nin siquiera lle exixiu nin lle plantexou algo que estivera fora do normal. Plantexamos, e así o temos asinado en este acordo de gobernabilidade, algo moi sinxelo, sin demasiadas trabas ni asuntos demasiado importantes e relevantes como para que se pudieran demorar, e en todo caso podería ser algún vinculado, pois eso, que algunha obra se podera vincular ao POS, e aí depende, xa sabemos que os POS non se fan no ano que se aproban. Bueno, por eso podía ter algún tipo de justificación, o resto cero justificación para non ter asumido, co cal chegados a este punto non só quedan en evidencia pola súa incapacidade de negociar, senón tamén queda en evidencia a súa falta de compromiso, a súa falta de palabra e a súa falta de decoro e de coherencia a hora de asinar compromisos que, bueno, dito sea de paso, o PSOE tampouco nos sorprende, non? Por lo menos con respecto aos compromisos que adquire co Bloque Nacionalista Galego, que non ten necesidade de gobernar. Quero decir antes de nada, porque me parece tremendo, e llevo a ler porque no anexo 1 de obras obras a realizar no acordo de gobernabilidade viña especificamente revisión das bandas reductoras de velocidade nas estradas municipais, e ademais viña un punto específico que di, literalmente, impedir o exceso de velocidade nas pistas de Carcacía, e falábamos de Carcacía porque nos parecía especialmente perigosa, porque hai primeiro a unha reta demasiado prolongada que fai que os condutores non respeten o límite de velocidade, que en especial pedíamos además hasta acceso á área recreativa do Areiro, donde sabemos, a través das queixas vecinais repetitivas e constantes no tempo, de que efectivamente aquelo é unha pista de carreiras, non? Señora, ten que ir rematando. Ben, vostede publica no seu Facebook, efectivamente, tiña que ser as condolencias, pero de maneira increíble, madre mía, digo eu, aproveita isto para poñer: este suceso volve a evidenciar que respetar a sinalización e a velocidade establecida, conducir conforme as normas, é a mellor garantía contra os accidentes. Ben, déixeme que lle digo unha cousa: constantemente vostede bota balóns fora. Cando lle decimos que o río ten plásticos, vostede organiza a través de voluntarios a limpeza do río, porque efectivamente a corporación municipal non debe ter, perdón, o goberno municipal non debe ter ningún tipo de responsabilidade respecto desto, non? A responsabilidade do goberno tamén é a prevención dos accidentes, e está recollido en este tal. Eu xa sei que non lle gusta escoitar as cousas que non lle convén, entenderá que unha moción de confianza é o suficientemente grave para que teñamos un tempo específico de réplica e demais. Sen embargo, se apunta 6 minutos, ten 5 minutos de intervención, debe rematar. Se apunta tantos que, vamos, e ni siquiera ten unha valoración. Señora Rey, fa unha chamada a cuestión, vale, porque se está a debater unha cuestión de confianza. Efectivamente. Non as publicacións de feito. Non, pero que esa é a súa maneira de gobernar. Vostede goberna a golpe de publicacións de redes sociais e eu teño que respostar a golpe de publicacións de redes sociais. E todo isto ven porque, efectivamente, nesta moción de confianza o Bloque Nacionalista Galego non lle vai a dar o apoio. E vamos á cuestión importante, que o que vostede sempre solta por aí, moción de censura, e o pasarraco este que creíamos desterrado, volando sobre un pacto entre PP e BNG. Efectivamente, o BNG é consciente e ten os pés na realidade. 6, 6, 1. Que escolle o BNG? Guatemala ou Guatepeor? Pois, hombre, é bastante difícil a escoller, non? Entón, moción de censura.
evidentemente non vai haber unha moción de censura. Terán que esperar os 20 días para aprobar os orzamentos según a lei vigente. Ahora, tamén lle digo, lle auguro, se non cambia de atitude e sigo tendendo a man, se non cambia de atitude, lle auguro 2 anos moi duros, e que este orzamento se aprobe polas bravas, cando non está concreto, cando non hai nada específico e cando ese proxecto político que vostede presume non está reflexado aquí, porque se o seu proxecto político é a Praza de Abastos dun proxecto que ni sequera foi a licitación, porque tampouco existen licitacións, Señora Rey, ten que rematar. lle auguro 2 anos moi movidos. E teña cuidado, e esta é unha advertencia. Cando un xoga no filo da navalla, pode caer hacia un lado ou hacia outro. Teña cuidado, porque o seu filo está moi afiado, e están empezando a afiarse dos dous lados. Vostede verá o que quere facer. E pense que aquí non se está tratando de algo persoal seu, da súa posición persoal, da súa proxección a futuro. Aquí estamos falando da cidadanía de Padrón, que para nada merece este goberno caciquí, porque casi, e me va a decir cal é a diferencia entre vostede e o anterior goberno. Xa lle vou a decir eu, a única diferencia é que o anterior goberno tiña maioría absoluta, vostede non. Moitas grazas, señora Rey. Creo que case o doble do tempo que tiña establecido, señora Rey. Descónteme do seguinte. Bien forma. Ten a palabra o Partido Popular, non sei quen vai utilizar o Rodríguez Conde. Gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. Vou intentar ir o máis rápido posible vendo o que está acontecendo para que a súa estrategia de silenciar e de amostazar. Señor Rodríguez Conde, xa lle interrumpo porque é que é o que está establecido no regulamento. 5 minutos nunha primeira intervención. Xa sabe que eu sou bastante considerado e Non diga que eu pretendo amordazar, é que vostede ten un tempo de intervención. xa sei, pero empezou a aplicalo no pleno máis importante do ano, que é o pleno dos orzamentos, vale? Hasta agora nunca aplicamos, pero bueno, nada, dito isto, esa é a nosa postura, ten a súa e é o que está aplicando. Mire, isto podemos comprobar que é unha cuestión de confianza, certa? Que por parte do Partido Popular xa non a ten. E casi seguro que tampouco ten xa a confianza de boa parte dos veciños e veciñas que nas eleccións do ano 2023 lle deron o seu apoio. E sabe por qué? Vou yo dicir. Porque usted chegou á alcaldía a cabalo dunha mentira. Unha grande mentira que foi o seu programa electoral. Moito mellor dito, chegou a cabalo de moitas mentiras, porque esas foron os compromisos que vostede adquiriu ca xente de Padrón. Esas son tamén as decepcións que a xente está a percibir en tan só 2 anos. Mire, nestes tratamentos que teremos aquí, en este caso, cuestión de confianza, vinculados aos tratamentos, xa foron resultados no último pleno, porque vostedes fixo a base de soberbia e de arrogancia, e sin ningún tipo de diálogo ca oposición. Eu non vexo nestes orzamentos e o saneamento en todos os números. Non vexo os carrís bicis, non vexo unha nova biblioteca, non vexo as vivendas públicas, non vexo unha residencia de terceira idade, non vexo o centro de día, non vexo a pista de atletismo, non vexo un velódromo, etc. E podería seguir aquí os seus incumprimentos ata agotar este turno de intervención e máis o seguinte. A dúbida que teño é se vostede lle mentiu aos padroneses a sabendas de que ia incumprir todo isto, é dicir, o se enganou deliberadamente, ou se pola contra era tan iluso que pensaba que podía facer todo isto só en 4 anos. Xa non sei cal das dúas opcións me preocuparía máis como padronese. Pero bueno, se o engano non chegou só ata aí. Sabe o que non lle dixo aos padroneses que ia facer? Vou yo decir. Subir o costo do goberno local desde os 122.000 euros no goberno anterior con 7 concelleiros a 205.000 con 6 concelleiros neste goberno actual. O goberno máis caro da historia de Padrón. O goberno máis caro da historia de Padrón.
E non me volvo a dicir, como dixo outro día, no pleno dos orzamentos, que é o que máis traballa. Porque se é así, traballarán moitas horas. Pero non o fan ben, o fan no mal, porque senón os resultados serían outros. Esa é a nosa opción. Vostede pode dicir o que pense e así o vai decir. Así que céntrese en traballar mellor e senón dé un paso ao lado. Vostede recorre hoxe aquí a esta figura da cuestión de confianza para tratar sacar adiante uns orzamentos que non solucionan para nada os problemas de Padrón. Debería darlle vergoña negarle un só euro a colectivos que precisan axuda para conseguir e para seguir no día a día e consignar 15.000 euros para accións de memoria democrática. É dicir, para antepoñer a súa axenda ideolóxica do seu partido aos intereses dos veciños de Padrón. Debería darlle vergonza que esta sexa unha das súas prioridades. Vostedes pídenos un cheque en branco para seguir improvisando a acción de goberno. E ese non é o camiño que queremos para o noso povo. Vostede tamén non lle explicou aos veciños que van ter que pagar o dobre pola recollida de lixo. E tampouco nos explicou a nós que pretende facer con eses 667.000 euros de investimentos que figuran nesa caixa aberta da que pretende ir tirando, me gustaría saber, para qué? Para caciquear, que eso xa utilizou esa palabra a concelleira do Bloque Nacionalista Galego. Pois con nós que non conta. Ao comezo do mandato dixo vostede nunha entrevista que me gusta moito as entrevistas, e leo literalmente: o goberno de progreso sería estable, serio e con gran capacidade de traballo. Nin a A, nin a B, nin a C. Un trapecista, ese é o ejemplo, está falando de trapecista. Un trapecista, cruzando o río Ulla, nun cable ten máis estabilidade que vostede. Fíjese. Porque vostede ainda non se deu conta que non ten maioría. E ainda que sea, para ir camiñando pouco a pouco, necesita dun bastón. E a pesar da súa facilidade, neste orzamento, eu nin siquiera vexo recollidos os compromisos que asumiu co BNG no acordo de investidura, que foi o que lle permitiu estar hoxe onde está. Reflexión. Ten que rematar. Reflexión. Canto levo un pasado? 5. Canto lle permitiu a él? Vale. Se trata así aos socios, neste caso, que fará co resto, unha reflexión que faz. O seu ego ni siquiera lle permite ser consciente da súa debilidade e o gallá que a concelleira nacionalista tome conciencia de que o seu divorcio é definitivo, porque a súa era unha relación tóxica que nin funcionou, nin funciona, nin funcionará. Diríxome agora ao Bloque Nacionalista Galego para que no período de un mes que sairá o alcalde ten a cuestión de confianza non sexa un período estéril. Pídolle ao BNG que pense exclusivamente no ben do futuro de Padrón, máis aló das diferencias ideolóxicas que nos separan. Que pense nas moitas cousas que nos unen e que agora, na porta do tempo no que estamos, pode ser moi fructífero para Padrón. Se quere que traballemos xuntos, non teña ninguna dúbida de que podemos facelo. Se pola contra quere seguir sendo cómplice deste soberbio goberno e a que despreza, non se preocupe, que a veciñanza de Padrón sabrá tomar nota do papel de cada un e demostrarlo nas eleccións do ano 2027. Sexa coherente co seu discurso, sexa valente e afórrele a Padrón 2 anos máis de tempo que. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. Descontesto, partes. A concelleira do BNG, os orzamentos están na súa man desde novembro de 2024, era a pretensión deste goberno poder aprobarlos en tempo e forma e esperamos moito tempo, é certo, non? Isto teria que terse realizado antes. É certo que tampouco hubo ninguna aportación en ningún momento por parte do BNG, nin tampouco do Partido Popular en todo este proceso. Non hubo ninguna emenda aos orzamentos na comisión previa ao pleno ordinario, non hubo ninguna emenda aos orzamentos no propio pleno ordinario e, por tanto, dende a oposición hubo cero propostas constructivas para este orzamento. Debo decir, teño que decir, señora Rey, utilizar o accidente do domingo para defender unha postura política súa me
me parece moi grave. Moi grave. Ademais, un accidente que non aconteceu nunha estrada municipal. Por tanto, esas medidas de seguridade que vostede dice que hai que adoptar non son competencia do goberno municipal. E segundo, se debeu, como non ten a palabra, se debeu, como todos os medios de comunicación indicaron, e como parece ser, a un adiantamento indebido nunha línea continua. Por tanto, creo que está fora de todo punto facer unha utilización política dese accidente. Totalmente fora de. Despois, non, eu non. Eu fixen unhas condolencias como corresponde a un, sí, claro, como corresponde ao cargo que ostenta. Non podría non facer. Canto ao Partido Popular, claro, que o programa electoral do Partido Socialista non se cumpleu. Bueno, estamos na metade do mandato, pero yo lle pregunto, e os programas electorais sucesivos do Partido Popular, en cantos programas electorais, cantos dúcias de anos leva unha residencia de terceira idade en programas do Partido Popular? Cantos? Claro, é dicir, se nos poñemos a sacar programas electorais aquí, evidentemente plasman unha realidade ideal do que pretendemos da dirección que queremos tomar, pero hai unha parte do programa electoral que busca sacar adiante. E isto creo que o Partido Popular ten que saberlo, porque se presentou as sucesivas eleccións, ganou moitas eleccións neste Concello e non cumpleu o programa electoral, quero decir. Entón, por outra parte, decía que non se plasma neste orzamento financiación para tantas cousas, dixo. 40.000 cousas, non? Por exemplo, a residencia. Sí, pero digo, que neste orzamento non están un montón de obras. Vostede sabe perfectamente que as obras van por financiación externa, que non se inclúen nun orzamento municipal, que cubre os gastos de funcionamento ordinario e, se acaso, a parte de algúns proxectos que teñen unha parte de aportación municipal. Entón, creo que é moi demagóxico pensar ou facerlle creer á cidadanía que todo o que se pretende facer nun Concello ten que caer nos orzamentos dese propio Concello, porque nós, como comprenderá, imagínese, unha residencia de terceira idade, canto pode costar? 4 ou 5 millóns de euros. Que encaixe lle dá en un orzamento de 11 millóns, e iso que é o máis alto que tivemos ata agora en Padrón. É imposible, señor Rodríguez Conde, ustedes saben ben. Entendo que queira facer aquí unha defensa un tanto exagerada para reforzar a súa postura, pero sabe ben que as obras, as inversións desa categoría van por financiación externa. En canto a memoria democrática, usted dice que é unha axenda ideolóxica. Non hai moito tempo, creo que hai un par de plenos que aprobábamos aquí por unanimidade a retirada das honras ao dictador Franco. Vostede defendeu que se cumplira a lei de memoria democrática. Bueno, pois como vamos a facer cumplir a lei de memoria democrática se non ten unha consignación económica, señor Rodríguez Conde? Quero decir, con que financiamos políticas de memoria democrática para facer cumplir a lei de memoria democrática que vostede aquí dixo que había que cumplir, e agora lle parece mal que haxa eses 15.000 euros para políticas de memoria democrática? Pois é unha incoherencia, non? En canto a estabilidade do goberno, pois non ten a estabilidade que lle permite gobernar en minoría. Pero que estabilidade ten o Partido Popular? Cantas dimisións acumula o Partido Popular de Padrón? Que estabilidade tivo vostede? Vostede mesmo, que nin que levara toda a vida no Partido Popular, e que vostede quizás é a persona máis políticamente inestable que estivo nesta corporación, señor Rodríguez Conde. Como? Son o único. Penso que sí. Penso que sí. Xa diremos. Bueno, non falo desta banda. Se quere, home, non falo desta banda. Pois non sei, se quere falamos da banda del Strobe. No. Tranquilo. O tempo irá ponendo cada un suxo. Esta é a cuestión, señor. Ten que rectificar iso que está dicindo. Señor Rodríguez Conde, isto é o que hai. Posiblemente. Cantas dimisións acumula o Partido Popular? Posiblemente. A ver, cantas renuncias? Teña vostede era o último da lista. Ou non? E agora se supón que o xefe da oposición, que non me queda claro tampouco porque a efectos desta corporación o voceiro continúa sendo o señor sigue desviando atención, alcalde. Entón, nin sequera ten ben estructurado o seu grupo político. Esta é a realidade, non? E despois está o tema do que custa o goberno municipal. Pois evidentemente os concelleiros e as concelleiras teñen unhas retribucións. Eu cobro menos que o meu predecesor no cargo, non sei se se acorda disso. Pero segundo, vostede
tamén ten un salario público, vostede é deputado, vostede dimiteu desta corporación porque vía incompatible a súa actividade en Padrón coa actividade como parlamentario, non? E eu lle pregunto agora, vostede agora ve compatible manter eses dous cargos, porque o mellor, entendendo a súa dinámica e a súa propia lógica, quizáis debería renunciar ao seu posto para facer unha boa labor de oposición aquí. Vai a vostede a renunciar ao seu cargo de deputado e, por tanto, tamén ao seu salario como deputado para facer oposición en Padrón? Pregunto. É que vostede acumula incoherencia tras incoherencia. Eu teño claro que estes orzamentos son bons para Padrón. E é evidente porque están estructurados ou están feitos en liña cos parámetros que este goberno considera axeitados. Xa sei vostedes non, pero é certo que tiveron oportunidade de emendar. E é certo que vostedes non presentaron ninguna emenda a estes orzamentos. Que podrían telos mellorados, seguramente. Si é que ao final moitas cabezas pensan máis que poucas, eso está claro, pero non fixeron ninguna aportación. E eu rematei a miña intervención no pleno ordinario no que decaeron estes orzamentos facendo unha chamada hai unha última oportunidade para poder negociar e non houve tampouco ninguna aportación por parte da oposición. Entón, pois non nos queda máis remedio que presentar esta cuestión de confianza que non é nada extraño, quero dicir, está pasando en moitos municipios. Non sei exactamente si, porque as posturas están pois tan duras como están aquí en Padrón, ou se hai digamos, unhas directrices de partidos a outro nivel para facer esta estrategia. Pero existe este instrumento e, por tanto, pois nos gustaría ter sacado os orzamentos de outro xeito, pero neste caso pois será así. De todas as maneiras, non se acaba o mundo con estes orzamentos, o ano que ven farán falta outros e eu espero que todos estemos en mellor disposición para sacar. E agora, algo outra quenda. Podo? Sí. Adiante, ten a palabra a presidenta do BNG. Primeiro, eu vou seguir lembrando que decir verdades a medias sigue sendo mentir. Vale? Eso para empezar. Quen fai instrumentalización das cousas que pasan sin valorar as consecuencias que poden ter a publicación precisamente porque o fai como alcalde, non como calquer outra persoa sin un cargo institucional, tenen as súas consecuencias e creo que non as valora. Pero ben, en todo caso, vostede di con respecto a isto que a vía non é municipal. E eu lle pregunto, esta é a súa asignatura? Sí, claro. Sí, claro. Vostede asume a revisión das bandas reductoras de velocidade nas estradas municipais e, ademais, impedir o exceso de velocidade nas pistas de Carcacié, en especial as que dan acceso á área recreativa do Areiro. É dicir, eu tampouco aquí pon que o Concello ten que asumir todas estas accións disuasorias, senón tramitar ca administración competente de que sexa. Entonces, non desvía o tema porque vostede asumeu isto e non o cumpleu. Segundo, di que a oposición non fixo enmendas. Oiga, vostede sabe o que é votar? Non, é unha enmenda a totalidade. Claro. É unha enmenda a totalidade. Pero eso non lle gusta. Bueno, estou no tempo de réplica. Claro. Porque eu tive que escoitalo e, de verdade, eso é unha enmenda a totalidade. Vostede sigue insistindo que o bloque tiña ao orzamento dende outubro, dende novembro, xa non me lembro eu ni siquiera, porque fíjese, seguimos dicindo o mismo e o mismo que estamos dicindo ahora ca documentación que se pasou a toda a corporación municipal. Vostede pretende negociar algo que non especifica que quere. Entón, vostede que pretende? Que o bloque lle presente os orzamentos como lle presentou unha modificación do ROM concreto, como lle presentou unha modificación da ordenanza de normalización lingüística concreta, que tamén está no acordo de gobernabilidade e vostede sigue sin cumplirlo, nin traelo aquí, nin sentarse a negociar. Vostede di que cando rematou o pleno do mes pasado, rematou dicindo que se habría a negociar.
Oiga, eu creo que sigue sin entender cal é o posicionamento aquí de cada quen. Vostedes están no goberno. O BNG está na oposición. O BNG non ten nada que negociar, non o entende. Pois, quedou O que clarísimo. ten que negociar, que necesita negociar, é o goberno. Non é o BNG. Vostede pretende que o BNG lle chame e lle suplique, oiga, fale usted comigo, por favor, se lo suplico. Señor, creo que se está equivocando. O que necesita negociar os orzamentos para poder gobernar e poder facer o seu proxecto político, que eu non o vexo por ningún lado, por certo, sigo dicindo, que necesita negociar esos orzamentos e calquera outra cuestión, é o goberno, Ten que ir non a oposición. Entonces, non se equivoque. Se vostede quere negociar, é vostede o que ten que chamar e sentarse e negociar. Oiga, pero negociar algo concreto, Porque nós aquí asinamos un convenio de gobernabilidade con cousas moi concretas e moi específicas que siguen sin cumplirse. Entonces, me quere decir vostede que tipo de garantía vai a ter o BNG a hora de negociar absolutamente nada, e menos con un documento en branco que non especifica, que non... Correcto. Bloqueo. Así é como quere vostede gobernar, verdad? Bloqueando en Facebook a que non lle gusta o que le está dicindo e limitando as intervencións nun pleno tan importante como este dunha moción de confianza. Vostede mismo, o regulamento señor establece nun turno de réplica. O regulamento establece, o 2 regulamento. minutos e medio. Sí, E sí. leva falados 4 O regulamento tamén establece que Leva o falados orzamento 4 minutos. ten que vir especificada cada unha das partidas e vostede presenta un orzamento sin Gracias, especificar. Señor Rodríguez Conde, ten a palabra. Gracias, alcalde. Perdón, espera un segundo, porque non te contestei. Me dá un minuto para contestar el Partido Popular? Señora Rey, rematou o seu... Bueno, pues despois, non hai problema. Gracias, señora. Bueno, confírmase o que todos sospeitábamos. Vostede non nos escoita, espero que non escoitou a posición desde o mes de novembro para elaborar estes orzamentos, como decía a concelleira de Noguera. Non nos escoitou no último pleno onde non se aprobaron os orzamentos e non nos escoita hoxe aquí. Isto é unha cuestión, así lle vai. A súa intervención só demostra que segue atrapado na soberbia, na prepotencia e na lógica da imposición. Señor Rodríguez Conde, si trae a resposta escrita, como pode ser? Xa sabía que ali iba a ser a miña intervención. Fíjese usted que previsible. Fíjese usted previsible e que a personalidade que ten. No Parlamento xa lle escriben ali a resposta aquí a... Isto escribo eu, xa sei que lle doe. E xe o ten dito a concelleira. Xa sei que lle doe. Pero como xa sabía que iba a responderme isto e que iba a responder aos dous grupos igual, xa a truxen preparada. Engadín algunha das notacións, porque a veces me sorprenden algunha das cousas das que di. Pero, polo que estou dicindo, sei que non lle gusta e sei que estou dando na verdad do que é vostede. Continuo. Si, ainda por encima, me vai a cortar. No, que lle pare o tempo, non se preocupe que lle pare o tempo. Que pensa? Que é mellor ser un mellor gestor por non traer as cousas? Para non olvidarme, para que non me esquece de nada, señor alcalde. Moi ben. Vale, pois o que lle iba dicindo. Se como todo parece, vostede non supera esta cuestión de confianza, como acaba de expoñer a concelleira do BNG, e tamén o noso voto en contra a esta cuestión de confianza. A súa preocupación a partir de agora xa vai ser outra. O seu goberno vai estar máis ou menos nunha situación de coma inducido, vale? Polo cal, a súa preocupación a partir de agora non vai ser os problemas de Padrón, vai ser a súa supervivencia, a súa preocupación vai a ser eso. Vostede truxo aquí estes orzamentos para seguir improvisando no día a día. Uns orzamentos que non solucionan os problemas deste povo e que nin siquiera cumpren o que vostede lle prometeu aos veciños na campaña electoral. E por isto penso que vostede vai perder hoxe aquí a cuestión de confianza ca maioría da corporación. A maioría, non se esquece. Eu vou lembrar unha frase das moitas que de vez en cuando escoito, por iso sei que é previsible. Decía vostede nunha entrevista: o goberno en democracia é de quen consegue articular a maioría.
Moi ben, iso dixo vostede, como dixe, nunha entrevista pouco despois de haber sido investido alcalde co apoio do BNG. Eu apelo hoxe tamén do mesmo xeito o BNG para que retire ese apoio. Pido ao BNG que lle abra unha porta a un tempo novo, unha altura de miras e responsabilidade política. Son perfectamente consciente de que as súas dificultades e reticencias, incluso todas as presións que pode haber. Pero chegou o momento de dar un salto valente de defensa do futuro de Padrón. Pídolle que entre ambos volvamos a poñer o foco no que lle interesa a Padrón e pasemos páxina dun goberno e dun alcalde que só pensan en si mesmos. E para rematar, me gustaría, como antes me dixo tamén a concelleira, que repase un pouquinho, xa que se dirixiu a min na época na que estaba como concelleiro e que dimitín, non lle vou dicir a causa do dimitín porque non dixo a verdade. Vou dar un tempo que reflexione, estudie, e no tempo, como sei que vostede volverá a sacar este tema, voulle permitir que noutro pleno rectifique o que acaba de dicir aí antes, que é unha mentira. Eu penso e vou a dar, en este caso, a posibilidade de que rectifique por lapsus ou por descoñecemento, que me extraña. Vale? Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Rodríguez Conde. Les contesto e facemos con unha última quenda. Usted quere abrir un novo tempo de goberno do Partido Popular en Padrón. Como novo será? Será bello, en todo caso, porque le van gobernando toda a vida. Entón, as problemáticas que ten Padrón pois irán de algún lugar. Digo eu, non? E o Partido Popular terá algo que ver coas limitacións e as necesidades que ten Padrón ata hoxe. Claro, como traía a resposta escrita, non contestou absolutamente a nada do que eu lle dixe. Me parece que... De sobra. Non. Sí. Vostede me di... Repase. Vostede di que este goberno non escoita. Eu escoito moi atentamente. Obviamente non coincidimos. Dice, é que vai haber vai a ser moi difícil seguir adiante estes 2 anos, digamos, co bloqueo, co voto en contra do Partido Popular, o BNG, es que xa levamos así. Xa levamos así, pois 2 anos, señor Rodríguez Conde. Quero dicir, tendo un orzamento aprobado, a acción de goberno se mantén como pasou ata agora. E que seguirá pasando no pleno? Home, a mí me gustaría que tuéramos máis posibilidade de chegar a acordos, pero é que ata de agora, pois este grupo municipal socialista aprobou, pois que penso que o 100% das propostas que trouxo o BNG a pleno, por certo, sen negociar previamente. Ninguna soa delas, por parte do BNG. Quero dicir, isto é unha realidade. Por tanto, aquí hai como unha especie de exixencia a este goberno, que vostedes teñen que consultarlo todo antes de traerlo ao pleno, tal e cual. E despois nos atopamos con que nin o Partido Popular, nin o BNG negociou previamente ninguna proposta que trouxera ao pleno, ninguna. E no caso do BNG sacou unas, creo que, non sei se o 100%, creo que unha que nos aspiremos. Pero o resto saíron todas adiante con 6 votos do Partido Socialista e un do BNG sen previa negociación. Isto que se sepa tamén. Entón, pois, claro, o Partido Popular, eu entendo que para vostedes é unha oportunidade de diferenciarse, lle deixan caer agora esa man tendida ao BNG para abrir un suposto tempo novo. Eu creo que o tempo novo se abriu hai 2 anos, que a inmensa maioría das padroneses e dos padroneses o aprecian, e que ademais este grupo político do Partido Socialista ganou as eleccións. E eu dixen nesa entrevista, e vostedes se referían a esa entrevista, señor Rodríguez Conde, que ten a maioría. Pois así é. Eu creo que as padronesas e os padroneses, despois de retirarles a vostedes a confianza e otorgarlle ao Partido Socialista, o que esperan é que poida gobernar o Partido Socialista conforme a súa idea de padrón. E despois, pois, dentro de 2 anos, nos presentaremos todos a unhas eleccións e de aí haberá un resultado. Se o facemos ben, ou suficientemente ben, a cidadanía, supoño, pois nos votará, e se non, lles votará a vostedes ou ao BNG. Esta é a democracia. Creo que non estamos aquí inventando nada. Por tanto, o deber do Concello do Goberno era traer uns orzamentos que, insisto, consideramos que son bons, que aumentan, e falo, por exemplo, 150.000 euros, aumenta a partida de servizos sociais, un incremento moi notable, se incrementan a partida de turismo para políticas de turismo sustentable, quero dicir, se aumentan o gasto en políticas de igualdade,
se aumentan prácticamente todas as partidas, non? Entón, a partir de aí poderemos seguir traballando nesta línea de progreso. Este é o deber do goberno e así o fixemos. Abrimos, por tanto, esta derradeira quenda de intervencións. Ten a palabra a voceira do BEN. Ben, pois eu sigo insistindo. Decir medias verdades é mentir. Decir medias verdades é mentir. Moción para beneficio fiscal de vivendas que realicen compostaxe de materia orgánica con composteiro. Esta é unha moción que se aprobou co único voto a favor do BNG, porque tanto o Partido Popular como o PSOE se abstiveron. Por certo, en aquel pleno de xaneiro, e están as actas do pleno para comprobar, lástima que non houvese grabación, ni siquiera vostede estaba seguro, e creo que se arrepinteu da abstención, porque contaba con que isto non iba a sair. De todas formas, unha vez que a secretaria aclarou que a moción quedaba aprobada, vostede dixo, vale, pero non a levaremos a cabo. No mesmo mes de xaneiro, moción para a mellora da educación e da oferta educativa de Padrón, donde o acordo, bueno, poñer en marcha o Consello Escolar Municipal, este que levamos 2 anos litigando unha e outra vez para que se convoque e seguimos nas mismas, este tamén foi aprobado. Oiga, pero na mesma acta do pleno, e se van á cidadanía, vai ás actas do pleno de xaneiro, se ve como o señor Anxo Arca, alcalde de Padrón, di queda aprobada, pero non a faremos. E así, a moción con respecto a vosa... Pode dicirme se está nas actas incluído eso? Porque sí, señor. Eu non recordo ter dito eso en ningún momento sobre ninguna das dúas. Correcto. Pois ainda lle vou a facer outra lembranza. Moción para facer os bonos corazón, que tamén se aprobou, pero non o iban a facer de momento. Moción para sacar unha liña específica de axuda a material escolar no principio de curso, que tamén se aprobou, pero que non iban a facer de momento. É dicir, decir medias verdades é mentir. Vostede me pende que o PSOE agasalla ao bloque con 6 votos cando o bloque trae unha moción ao pleno e, sin previa negociación, o PSOE aproba. Oiga, xa que tanto lle gusta o regulamento, vamos a sacalo. É dicir, cada partido político ten a opción de facer nos plenos ordinarios, antes e previo a comisión informativa, presentar todas as súas mocións, as súas cuestións por escrito, para que todos os partidos teñan con anterioridade toda a información, se pode levar á comisión informativa e dai valorar e sacar calquera outro tipo de dúbida. Pero eso non quita, pero eso non significa que todo o que queira presentar cada un dos partidos teña que ser baixo ese procedimento. Vostede sigue sin entender que o Bloque Nacionalista Galego, nunha corporación de 13, ten non necesitamos valorar nin chegar a negociar ningún tipo de moción, porque entendemos que aquí traemos unha moción como esta, precisamente, moción para a mellora da educación e da oferta educativa de Padrón. Entendemos que ao resto dos partidos o que se acorda, si se considera que é bo para a cidadanía, votarán a favor. Si non o teñen claro, esa é a súa opción tamén absterse, e se ven que é moi negativa, votar en contra. Tamén o PSOE. Non necesitamos negociar previamente unha moción para a mellora da educación e da oferta educativa. Moitas grazas, señora Rey. Es que de verdad, efectivamente, de nada, señor Anxo, de nada, así nos va. E así pretende vostede gobernar o resto dos 4 minutos, tiña 2 e medio, 4 minutos con perfecto, perfecto. Señor Díaz Conde, adelante. Bueno, usted mencionou aquí mencionou na súa réplica bloqueo. Nos facíamos un bloqueo Bueno, que intentaba. Teño aquí bloqueo sistemático. Eu creo que o bloqueo sería non votar, por exemplo, a todas as mocións que trae o Partido Popular, que trae o Partido Socialista, o Goberno, e en este caso, pois, o Partido Popular en ningún momento bloqueou
votamos a favor porque consideramos que era bo para Padrón, por exemplo, no último pleno, o hermanamento de Arjonilla, é un exemplo, e outras votamos en contra porque consideramos que non é o correcto. Iso non se pode chamar bloqueo. Bloqueo é o sei. Iso sí que é bloqueo. Chega 2 minutos, cando antes nunca aplicaba, bum, corta a palabra. Si digo que falou 4 en vez de 2 e medio. Bueno, vale. Pero que antes non había esa aplicación tan dictatorial. Como dictatorial? Si é o regulamento Pero orgánico. antes non aplicaba porque cambiou o criterio, que iso algún día tendrá que E dicir. vostedes se queixaban de que a señora Rey consumía demasiado tempo. Que non podíamos A señora Rey consume moitas cousas, sobre todo paciencia. Non me vou a meter no que consume ou deixa de consumir. Paciencia, Por favor, paciencia. non tenga palabra. Paciencia. Falaba tamén, teño aquí apuntado, de falta de diálogo. Falta de diálogo é cando unha persona intenta falar con outra e outra non fala, non? É así, non? Vostede xa o dixo tamén aquí no pleno anterior que non lle había entregado o borrador ao Partido Popular, porque nunca nos entregou o borrador dos presupuestos, ou lle había entregado 3 veces ao Bloque Nacionalista Galego, porque era, non me acordo moi ben, era a xuntanza natural, máis ou menos, non sei se lembra, que era gobernar, perdón, ou negociar co Bloque Nacionalista Galego. É dicir, nos menospreciou, non valen nada para o Partido Popular, pero ora o voto sí que o queremos. Eso era por ir aclarando algunas das cousas que vostede dixo na súa réplica dicindo falta de diálogo. Nos expuxemos públicamente, presentamos en algunha ocasión con alternativas ou con algunhas propostas do Partido Popular. Eu cando me dicía que traía cousas escritas e eu sabía que iba sempre que lle interesa ir ao pasado. Nos, este Partido Popular vai a falar sempre de presente e sobre todo de futuro. Claro. Vale? Iso que vai a facer. E a ustedes xa sei que lle interesa, cando lle interesa desviar a atención e ir ao pasado. E tamén me choca que tamén este interesado na parte interna do Partido Popular. O Partido Popular foi mudando igual que o fixo o Partido Socialista, ou non o fixo. Pero o Partido Socialista non dimitiu aquí en bloque Bueno, de forma... pero foi mudando. Te conta que o segundo suplente está na corporación xa do Partido Popular. Pero eso hai unha lista con X personas e as cales Non é que non é o as... normal. Non é o normal, señor Rodríguez Pablo. Algo novo. Usted interfiere, eu sabe que considero ser respetuoso. E así intento ser, porque respeto moito, en este caso, a institución que vostede representa. Por eso lle pido que, por favor, se axeite, non lle gusta, intenta cortar, intenta desviar, intenta mirar para algún compañeiro a ver se entra. Eu xa remato. Tardo máis en decir estas cousas que a intención de expoñer. Bueno, hoxe xa sabe o que vai pasar, pense no que vai facer no futuro, e agora, antes o mesmo que lle pedía de forma humilde que negociara, ahora xa lle exiximos que o faga, porque despois pode plantexarse algunha das cousas que acaba de decir aquí, como é o bloqueo, e non o vai haber, nada máis. Moitas gracias. Gracias. Contesto brevemente, porque as posicións están moi claras, pero, bueno, un pouco extraño, non? Tende a man para negociar, ao mesmo tempo que lle tende a man ao BNG para facer unha moción de censura. Un pouco extraño, non? Usted escoitou algo de moción de censura? Eu creo que foi bastante claro. Por iso lle Lle pedía... pediu o seu apoio ao BNG para abrir un tempo novo. Vostede non o veo así. Non insiste. Vale, perdón. No, claro. Despois a culpa é cando falamos aos demais, que non falamos en tempo, que non tal. Ahora, vostede pode facer toda a réplica que quere, pode involucrar a esta concellera do BNG para logo quitarlle a capacidade de réplica ou de poder aclarar. Vostede siga con esa... Eu estou falando do tempo. Que así estupendo e maravilloso. Non, vostede está... Pero vostede está implicando e está volvendo a poñer encima da mesa cosas que logo non nos vai a deixar nin contestar. No meu turno de palabra, digo eu que podería expoñer o que considero. Sí, insisto, as posicións están moi claras a este respecto e, por tanto, procedemos a votar esta cuestión de confianza. A secretaria explicará o procedemento e para os chamamentos, por tanto, lle cedo a palabra. Vai a proceder a realizar unha votación nominal por chamamento por orden alfabético.
alfabético do primeiro apelido. Eu irei chamar por esta orden e terá que hablar en voz alta, a favor, en contra ou a abstención. A favor da cuestión, Claro. en contra da cuestión. A favor da cuestión de confianza, en contra da cuestión de confianza ou a abstención. Como sempre. E procedemos por... Vale. Usted Lorriar María del Carmen. En contra. Campos Varela María Jesús. A favor. Castro García Ana Belén. García Dios Francisco. En contra. González Dios Jessica. Rosales, pero non dixeches Gonzalo. Perdón. En contra. Millán Iglesias Francisco Javier. En contra. Horta Ignacio Laura. A favor. Mariño Castro José Luis. A favor. Rey Arca Anxo. A favor. Rey García Beatriz. En contra. Rodríguez Espón Sergio. En contra. Rodríguez Conde Ángel. En contra. Saco Vigo María Dolores. A favor. Os resultados son 6 votos a favor e 7 en contra, con cual a cuestión de confianza queda resultada. Moi ben, a partir de aquí se abre, según as legislacións, entenderáse otorgada a confianza e aprobada do proxecto de orzamento se no prazo dun mes dende que se votara o rexeitamento da cuestión de confianza non se presenta unha moción de censura con candidato alternativo a alcalde ou si esta non prospera. Por tanto, Ou alcaldesa. ou alcaldesa. Por tanto, pues, se abre agora este non habendo máis cuestións a tratar na orde do día, levántase a sesión. Bueno, non me deixan falar.